Eladio Santos, concelleiro de Comercio e Turismo, está neste reparto de flores para poñer o barco ben, ben bonito. Que tal está indo a cousa, Lalo? Moi ben, xa temos a estas horas o 80% despachado. Gran éxito de geranios e de surfinias. Moi demandado, especialmente por veciños da Proba, Éntoma e Tremiñá, que son os máis participativos, ademais da Calle Real do Barco. Vai quedar todo maravilla. Bueno, así que mañá podemos ir a facer andaina ou calquera outro día para ver como están as flores adornando e ornamentando o noso camiño de inverno. Eso che iba a comentar, mañá cando fagades andaina hai que irlle botando ollo a ver se si están ali colocadas ou non. Precisamente andaina xa está posta para pasarlle revistas que levaron as flores hoxe. Vamos ya a tomar notas se puxeron estas e as que se comprometen a poñer a maiores. Pero que seguro que sí que van facer. O sea que un éxito o ano pasado tamén o foi e este xa xente está máis enterado. Sí, están enteradas, xa viñeron casi todos ahora. E bueno, pues estupendamente, porque quede todo ben ornamentado. Nos están comentando os veciños de Éntoma e sobre todo de Tremiñá que están notando ahora desde que empezou a afloxar todo este asunto da pandemia con respecto a nunca antes tanto peregrino. E moitos en bicicleta e a cabalo aparecen tamén en Tremiñá. É unha afluencia de peregrinos constante, bueno, pues seguro que no verán, vai ser un sin parar. Un sin parar de peregrinos. Bueno, sinalar, xa que estamos falando de Tremiñá, antes a xente collía por a playa do Ouro e agora temos que decir que o camiño ten a sinalización, por decirlo de alguna maneira, correcta e oficial é por Tremiñá, que é chulísimo e agora no verán moi fresquiño pues, claro a zona. Que si merece pena velo, podes unha chegar si quere desviarse do camiño hasta Xaguaza. Está o albergue máis cerca e ademais se disfruta de toda a veciñanza de Tremiñá e podese disfrutar sobre todo da Igrexa da Proba cando se chega ao final, porque por outra beira non se vería. Entonces na Igrexa da Proba é un lugar moi interesante para ver, é unha igrexa con moito valor patrimonial, ten orixe románica, é moi interesante, que antes quedaba fora do camiño e por aí se vai estupendamente. Además contemplase todo o barco, non? Que antes polo raso non se vía o que o barco e aí a subir un pouquinho claro, xa se ve máis. Eu creo que combina máis este recorrido, da que non o diseñei eu, por suposto, no, pero aquí así vemos o río, pero ao mesmo tempo vemos zona urbana, cando atravesamos a partir do final de Malecón vemos zona urbana e despois vemos pues, o que é Tremiñá, nos achegamos e que se se quere a zona de Xaguaza ou non e acabamos na Proba, prácticamente son a mesma distancia. Uh-huh. E é máis variado e se disfruta máis do que o barco, vamos. Por moitas gracias, Lalo, por atendernos. Vale, gracias, moitas gracias.